Bueno, a mí pareceme que estes debates públicos donde participan en fin, técnicos municipais, especialistas en urbanismo, políticos que están na práctica diaria, é fundamental para avanzar, non? Para avanzar cara a unhas cidades máis respetuosas coas persoas, máis respetuosas co planeta e co cambio climático. Necesitamos avanzar no dereito a vivir a cidade, unha cidade habitable, unha cidade amable, unha cidade dinámica ao mesmo tempo, non? Bueno, en Pontevedra hai xa moitísimos anos que tomamos unha decisión que era recuperar unha cidade que estaba convertida nunha especie de almacén de carros e que impedía que a xente tuvera autonomía, unha cidade ruidosa, unha cidade na que a xente aspiraba a marcharse dela porque non tiña futuro. Pois nunha cidade que ahora mesmo é un exemplo mundial, internacional, porque fixemos unha recuperación do espazo público para as persoas, de reducción de velocidade, de calidade do aire, de dinamismo, non? Porque ao mesmo tempo estamos intentando que sea unha cidade de congresos, unha cidade atractiva desde o punto de vista turístico, pero tamén desde o punto de vista da práctica deportiva e dos eventos deportivos, e estamos contentos do que se ten feito un pouco na línea que deberían ir, bueno, todas as cidades, e que todas as cidades acabarán sendo espacios de convivencia onde as persoas teñan unha calidad de vida e sean felices, non? Esa é a idea.